Bueno, boas tardes a todos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario do 23 de xullo ás 20 horas. Antes de nada, excusar a presencia de Carlos Ansoar, que por motivos de saúde non pode asistir ao pleno. Bueno, o primer punto do orden do día é a aprobación das actas das sesións celebradas o 17 do 6 e o 18 do 6. Non sei se alguén quere facer algo. Pasamos ás votacións. Votos a favor das actas. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto... perdón. Vale. Moi ben, moitas gracias. Segundo punto do orden do día, o expediente 3843/2019, toma de posesión da señora concelleira dona Paula García Alcalde. Se pode... Gracias. Xuro e prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira, con lealtade ao Rei e gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Gracias. Bueno, moitas gracias. Benvida, Paula. Bueno, pasamos ao punto número 3, que é o expediente 2968/2020, convenio entre o Ministerio de Interior a través da Secretaría Xeral de Institucións Penitenciarias e Concello de Boiro para o cumprimento de penas de traballos en beneficio da comunidade. Empezamos a primer turno de intervencións. Señor Rodríguez, señor Velo, señora Dores, Raquel. Sí, vale. Boa tarde. Gracias, señor presidente. Ben, o BNG vai a votar a favor deste convenio. Consideramos que é moi positivo que o Concello estea adherido a isto para que a veciñanza que teña que facer este tipo de traballos non teña que desplazarse a outras localidades. E o que si pediría deste goberno, cando se veñan convenios das administracións do Estado, que se solicite que veñan tamén na outra lingua oficial da Galicia, porque ademais é un dos acordos de investidura que chegou o Bloque co PSOE, estaría ben que non o recibíramos só en castelán. Gracias. Vale, moitas gracias. Señor Ruiz. Boas tardes a todos. Bueno, o Concello de Boiro ven xa colaborando coa Secretaría Xeral de Institucións Penitenciarias para o cumprimento de penas con traballos en beneficio da comunidade. Levo facendo xa dende fai un tempo, mediante o Departamento de Protección Civil e ca supervisión de servicios sociais. O que presentamos hoxe aquí para a súa aprobación é o convenio que nos chega dende o Ministerio do Interior para continuar a realizar esta colaboración e, como ben dixo a compañeira, permitir o cumprimento destas penas no ámbito territorial que compete a este Concello. Revisado o informe de intervención, este indica que isto non significa ningún coste para este Concello. E recordo aos presentes que é necesaria a maioría absoluta, como é de costume neste tipo de convenios, para que sala adiante. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz. Vale. Señor Rodríguez. Ten a palabra. Boa tarde e gracias, señor presidente. Bueno, tal e como habíamos, ou como expuxemos desde Ciudadanos, no seu momento, bueno, hai algunhas partes deste convenio que non temos absolutamente claras, que non vemos con seguridade dende o punto de vista da cidadanía. Gustaríanos que en ese sentido pois nos tranquilizarades, é dicir, que tipo de penados se acollen a medidas sociais, se supoñen algúns casos algún tipo de risco para a comunidade. Bueno, sí, eu entendo que é normal que o plantexe, non? Porque, en principio, é algo que debe de quedar claro desde o primeiro momento. É dicir, non é o mismo
que contemos con unha persoa que venga a prestar servicios sociais que ten unha condena por pederastia, por decir algo, delitos de carácter sexual ou de violencia de xénero incluso, de outro carácter, digamos, menor ou con menor risco para a poboación. Entón, esta é a parte que a nós, en particular, nos preocupa e sobre a que pedimos aclaración. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, señora Dores, ten a palabra. Sí, bueno, en primeiro lugar, nós imos apoiar este convenio. Un dos primeiros motivos polo que vamos a apoiar é porque efectivamente xa fai meses o goberno municipal se puxo en contacto con nós para traer esta proposta ao pleno municipal, se nos explicou o contido da mesma. Ademais, coñecemos como viña funcionando nos últimos anos e, en consecuencia, como facemos en Boiro Novo, todo aquelo que sea consensuado co noso grupo, que sea falado, que sea tratado, que sea de xeito transparente, pois, por suposto, vai contar sempre co apoio deste grupo, non? E, en segundo lugar, ir ao contido do propio convenio, nós pensamos que é un convenio que favorece a reinserción social das persoas penadas, neste caso, que ademais axuda a unha labor social, e o levan facendo nos últimos anos todas aquelas persoas que pasaron por unha situación destas características, que axudan ao mantemento dos servicios públicos e ao mantemento dos espacios no noso concello e, polo tanto, creemos que é unha oportunidade que se lle facilita a estas persoas que, polas circunstancias que sexan, pois teñen que cumplir con este tipo de actuacións de ámbito social e que creemos que é moito mellor pois que estén prestando servicios no ámbito social que é o mellor estar en outro tipo de situacións máis desfavorables que nin siquiera vai axudar a esa reinserción social. Por suposto que hai que facer un seguimento, dai pois, o seguimento que fan o Departamento de Servizos Sociais, dai tamén o seguimento que lle podan facer os responsables de protección civil, que suelen ser os que están ao cargo deste tipo de persoas, e creemos que é positivo para o noso concello pois, que se poda seguir contando con ese convenio, que ademais é un convenio tipo que se aprobará no Concello de Boiro e en cantos outros concellos que hai no país adiante. Entón, pois, por suposto que vai contar con o noso apoio e, repito, unha, porque se contou con nós a hora de traer esta proposta aquí, dúas, porque creemos que é positivo para as persoas que resultan beneficiarias a hora de poder acollerse a este programa e tamén porque creemos que é bo para o mantenimento dos servicios municipais do noso concello. Moitas gracias. Moitas gracias. Señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, por responder ao señor Rodríguez, os penados non son de institucións de centros penitenciarios, sino que son do CIS, son do Centro de Inserción Social. Por lo tanto, no CIS esta xente que non realiza delitos graves e cando realizan traballos en beneficio da comunidade porque así o entende tanto o xuez como os equipos terapéuticos encargados de mandar realizar estos traballos. Entonces, os penados, digamos que sempre suelen ser por delitos de pouca consideración. Moitas gracias. Señor García Díaz, ten a palabra. Muchas gracias. Boas tardes. Nos anunciamos a nosa abstención aos punto 3, que é o que estamos tratando, o 4, e o voto a favor do 5 e 6, sin ningún tipo de debate. Non somos coherentes, co que dixemos que íbamos a felicitar o traballo, con esa coherencia o noso grupo non se consensúa nada, se nos piden aritméticas variables, pero sin falar, como di vostede, as aritméticas variables o mellor non dan. Entonces, nos vamos a ser coherentes e facilitar, porque as aritméticas variables as tendrán ustedes garantizadas noutros lares. Nos imos abstenernos os puntos 3 ou 4 do equipo de goberno e apoiaremos o punto 5 ou 6 de Ciudadanos e de IC Boiro. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias.
procedemos a votación do punto 3. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, moitas gracias. Vale, pasamos ao punto número 4, expediente 2267/2020. Señor alcalde, debería anunciar la votación, queda rechazado el punto. Tengo entendido, ¿no? ¿Cómo tenemos las votaciones? No hay mayoría absoluta del Pleno. Absoluta son 9, hay 8 votos a favor. Muy bien, aclarado. Gracias. Punto número 4, expediente 2267/2020, modificación Regulamento Municipal, animais domésticos e animais salvaixes en cautividade. Empezamos o primer turno de intervención. Señor Rodríguez, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, nos, desde Ciudadanos, o único que nos interesa en este caso, dado que é unha decisión que xera tanto os adeptos como persoas en contra, o que vamos a esperar é a exposición pública e ver pues, un pouco cal é a opinión da ciudadanía, ver pues, un pouco como se decanta, cales son as argumentacións. Entendo, desde logo, eu estou a favor de que haxa un espazo para dedicar ás mascotas, unha praia, en este caso, pero entendo que é convinte esperar, por unha cuestión democrática, esperar a que se hai alegacións que de algún xeito teñen consistencia, pois se xan estudiadas e debatidas. En principio nos vamos a absternos porque queremos esperar precisamente a que se produza esa exposición pública. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, ten a palabra. Bueno, Boiro apoia este punto porque, desde logo, hai algunha xente bastante despistada cos cans e incluso agora xa empeza a ser peligroso algunhas pezas que veñen por aí de animais sin control, de cautivos, que despois largan por aí e poden causar daño. Isto hai que vigilalo e, ao mesmo tempo, tamén hai que darlle facilidades a que os perros teñan un sitio para ir a facer as súas necesidades, e se llas fan na calle, que a recollan. Iso é de función de vigilancia policial, non? Que eu vi en algún caso que pasan de todo, non? Fai moi mal aspecto, aparte de non ser sano, fai moi mal aspecto ver cagadas de cans pois polas calles, polas ruas. Nada máis. Moitas grazas, señor Velo. Señora Dores, ten a palabra. Sí, bueno, nós neste caso sí que lamentamos que non se falara con nós por esta cuestión e lamentámoslo especialmente porque a legislatura pasada en este tipo de cuestións sabe o señor Ruiz, que foi compañeiro meu aquí da corporación, que fomos moi insistentes a hora de levar cuestións destas características ao pleno municipal. No seu día fomos quen de traer unha moción que levaba ou supoñía que Boiro iba a ser unha vila fora de circos con animais. Durante toda a legislatura fixemos bastantes iniciativas sin fincapé en cuestiones como esta, incluso o tema do establecemento de praias accesibles para persoas con mascotas. Levamos sendo insistentes durante a legislatura pasada e mesmo tamén, pois, a hora do programa electoral que presentamos fai pouco máis dun ano, pois tamén insistíamos en este tipo de cuestións. E dito isto, porque ademais considero que a proposta que se trae é insuficiente, porque vexo que destinar só unha praia destas características non chega a cubrir a necesidade que pode haber deste tipo de cuestións. E o digo despois de ver na práctica o que ten acontecido, por exemplo, no Concello da Pobra, que a praia que está no casco urbano da Pobra pois ten unha parte habilitada para persoas que van cas súas mascotas e foi un éxito total e rotundo, que incluso supuxo que xente viñera a veranear á Pobra porque era unha das poucas praias que existía no territorio galego
que se permitira este tipo de visitas ou de usos da praia que fora compatible co uso de mascotas. Por lo tanto, nos parece que a proposta que traen ustedes é insuficiente. Nos gustaríanos ir moito máis alá nas propostas porque ustedes limitan na modificación desta ordenanza unha praia en concreto e eu creo que habería que consensuar outra que fora tamén máis céntrica e que dera moito máis servicio á xente do casco urbano e que, en consecuencia, vamos a intentar mellorar a proposta a través da fase de alegacións na que abrimos a partir da aprobación inicial desta ordenanza. Moitas gracias. Señora Suárez, ten a palabra. Ben, boa tarde. Dentro do BNG aplaudimos tamén que se avance nos dereitos dos animais. Xa era hora que unha proposta como esta chegase á nosa localidade. Tamén, coincidindo co que acaba de dicir a compañeira, considerámosla insuficiente. Creemos que debe de haber máis espazos nas praias céntricas, nas praias urbanas. O espacio pódese conciliar, débese conciliar, e non ten por que dar ningún tipo de problema. Xa digo, aplaudimos esta idea e debido a que isto vai a ir a unha fase de exposición pública na que se poden presentar alegacións para mellorar as propostas, pois o BNG ten intención de mellorala para que, xa digo, para ampliar a proposta a praias máis céntricas e que non quede limitado ao uso exclusivamente ao recuncho dali do Piñeirón, e este é o motivo polo que nos imos a abster hoxe. Moi ben, moitas gracias. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. O que se trae é a aprobación inicial da modificación puntual do Regulamento Municipal de Animais Domésticos e Animais Salvaxes en Catividade. Con esta modificación o que se pretende dar resposta ás peticións dos veciños que en número considerable veñen expoñendo ao longo dos últimos anos a necesidade de poder contar cunha praia e poder levar as súas mascotas en período estival. Cumprindo, claro, está cunha serie de condicionantes. Cabe sinalar que esta proposta ten informes favorables tanto da Xefatura Territorial da Consellería de Medio Ambiente, da Xunta de Galicia como do Departamento de Medio Ambiente do propio Concello. O que se modifica é a redacción do apartado 1 e 2 do artículo 13 que quedaría da seguinte maneira. Punto 1. Está prohibida a circulación e estadía de animais nas praias e nos espacios públicos de acceso a elas ou o servizo de usuarios no período que vai do 1 de xuño ao 30 de setembro de cada ano, a excepción da praia Piñeirón, Gaboteira ou Castro, na que se permite a circulación e estadía de cans. Establécese as seguintes normas de convivencia. Prohíbese sair coas mascotas das zonas delimitadas, é obrigatorio recoller sempre os excrementos e outros residuos, os cans potencialmente perigosos, segundo o disposto na Lei 50/1999 e no Real Decreto 287/2002 deberán estar suxeitos en todo momento con correa e utilizar voceira homologada. O posuidor será responsable dos danos que se puderan ocasionar sen prexuicio da responsabilidade subsidiaria do propietario e os cans deben estar censados con microchip, desparasitados e con todas as vacinas que lle corresponden. O propietario deberá aportar documentación de cans en regra en formato físico ou digital e no punto 2 indica exceptúanse da prohibición anterior os cans de guías de persoas con discapacidade ou mobilidade reducida que queiran o servicio, así como os animais cos que se participen en actividades organizadas pola Administración ou nas que colabore directamente e que conten con autorización previa da mesma. Como digo, apróbase inicialmente, ábrese o período de exposición pública e estaremos encantados de poder recibir as alegacións que se nos presenten para valoralas e corrixir, se é que cabe, a corrección en positivo desta medida que presentamos. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz. No. Vale, sí, perdón. Señor Rodríguez. Señor Velo, ten a palabra. Sí, as mascotas hoxe forman parte da familia e hai moita xente con mascotas e viaxan con mascotas e hai moitos hoteles e moitos restaurantes que están admitindo. Eu, por alguna experiencia que teño, a veces ainda son máis domésticos as mascotas que os rapaces, que son máis rebeldes. E, entonces, hai que ter en conta as praias, porque a mí me pregunta moita xente onde hai aquí unha praia en Boiro para levar as mascotas. Se non hai sitio para leválas, hai que ter temos moitas praias, podemos ceder bastante, porque este tipo de mascotas non molesta a nadie.
e non sei como non se fai máis espacios. En canto a outras cousas de mellora deste, que eu teño por costumbre confiar na iniciativa dos gobernos sempre, aunque despois a veces algún se leva un chasco, pero tamén se pode enmendar aquí sumar alguna proposta para añadila, se hai unha playa que non sei cal é a playa que está contemplada para as mascotas. Piñeirón. Claro, eu creo que se pode poñer algunha máis, se pode poñer a ladeira, que é unha cousa que non sei porque é unha boa playa, e non vexo porque moita xente non vai ali. E poñer alternativas porque forman parte da atracción turística, porque non só nos beneficia os que non teñen mascotas, tamén os outros, que hai moita xente con mascotas aquí no Brán. E incluso que se poña en turismo, porque preguntan onde hai unha playa, cando chega a un sitio hai que preguntar, normalmente se dirigen á oficina de turismo, e que se poña aí e que se publique, que se publicite na web municipal, en todo, en el turismo, que quede unha nota que son as playas disponibles para mascotas, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores, segundo turno. Señor Suárez, ten a palabra. Aquí é un aspecto que se nos pasa aquí na documentación, no informe da técnica de medio ambiente, recolle o informe favorable da praia do Piñeirón, pero recomenda como horario de uso de 9 da mañán a 8:30 da tarde para molestar o menos posible ás aves. Falamos de que os espacios hai nos que conciliar, e logo na modificación do regulamento non vemos a modificación en horario, vemos a data, as condicións e a normativa, pero non vemos por que non se incluiu na modificación do regulamento ese horario, e quería saber por qué. Gracias. Vale, moitas gracias. Señor Ruiz. Nada. Pasamos a votación, sí. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 6 a favor. Vale, 9 abstencións e 6 a favor. Pasamos ao punto número 5, expediente 2995/2020, moción presentada polo Grupo Ciudadanos sobre Fenda Digital. Señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias. Bueno, a verdade é que é unha cuestión que a nos preocupou sempre dende hasta o extremo de que, bueno, era un plantexamento programático de Ciudadanos o tema da fenda digital. A verdade é que nadie podía prever que se puxera tan de manifesto como consecuencia da pandemia, non? É unha cuestión que en un primeiro momento nos plantexábamos no ámbito fundamentalmente social e empresarial. Creíamos que a fenda digital era unha realidade dende hai tempo xa. Agora o que se puxo de manifesto é que esa fenda digital é moito maior do que se creía. Puxose de manifesto como consecuencia da escolarización a distancia. A realidade do noso municipio di que hai moitos rapaces, non son capaz de cuantificar, evidentemente, cal é a situación, é algo que terá que facer servicios sociais, pero sí me consta que hai familias e hai rapaces que teñen serias dificultades para acceder en unhas condicións, digamos, de calidade razonable á educación a distancia. Logo, polo tanto, o que antes era unha urxencia, agora eu creo que é unha cuestión perentoria xa. Entendemos que do que se trata, como creo que todos estaremos de acordo, de ter unha educación inclusiva de calidade e en un ámbito de igualdade, non podemos perder o máis mínimo de tempo en habilitar as condicións que se requiran, tanto técnicas como humans,
para que esta fenda digital se acurte bueno, e que de alguna maneira pues, facilitemos a posibilidade de que a educación non sea un signo digamos, de distinción social, que sexa accesible para todo o mundo. Por outra parte, creemos que dotar o noso Concello de conectividade é unha medida que supón un paso importante na modernización, en tanto que, ademais, é moi transversal. Por unha parte, consigue fixar poboación no rural, por outra parte, agora mesmo atopámonos con que hai moitas persoas, moitas familias incluso, que adoitaron virse a residir a zonas onde ao mellor tiñan unha segunda vivenda ou onde nin sequera, pero consideraron virse para aquí precisamente porque o teletraballo lle lo permite, non? Agora ben, a sorpresa lévanse a cando, por exemplo, chegas a unha parroquia que pasa por ser a número 2 por número de habitantes do Concello de Boiro, que é Cabo de Cruz, e te atopas con que hai zonas bastante amplas todavía no que non hai nin sequera un mega de velocidade. Entón, aí xurde un problema importante. E falo de Cabo de Cruz porque é a segunda parroquia, non quero falar de Montaña, non quero falar de Bealo, non quero falar de Macenda, non quero falar de tantos e tantos sitios. Eu creo que é unha cuestión absolutamente prioritaria. É no ámbito educativo, é no ámbito social en xeral, é no ámbito económico, porque, evidentemente, hoxe en día non necesitamos estar ubicados en un polígono industrial para dirixir, non sei, pois, por poñer un exemplo, Mark Zuckerberg podía estar perfectamente en Montañó dirixindo Facebook, creo que Facebook, non? Bueno, pois, o que nós temos que facer é posibilitar, entendemos desde Ciudadanos, posibilitar que esas circunstancias nas que sexamos atractivos pois para residir, para incrementar o censo poblacional de Boiro, para incrementar o número de empresas que pretendan implantarse no noso municipio, e sobre todo, e por encima de todo, para que ningunha persoa, ningún rapaz, teña ningún tipo de desvantaxe a hora de recibir formación e educación, entendemos que debe ser unha cuestión absolutamente prioritaria e debería estar, pois, de algún xeito na cabeceira da axenda do goberno local de Boiro. Nós o que pedimos é que, bueno, como aquí se expón, é que se identifiquen os alumnos e as familias que por calqueira razón presenten algún tipo de dificultade para continuar co proceso de escolarización a distancia, no caso hipotético de que se teña de que se dé a circunstancia de que teñamos que volver a situación, pero tamén aínda no caso de que non sea así, porque igualmente hoxe a escolarización implica traballar con equipos informáticos, implica poder acceder á información, implica de alguna maneira ter conectividade. Pedimos tamén que se faga un mapeado da sinal de telefonía en todo o municipio e, pois, desde un punto de vista técnico, que se determine cal é a solución que corresponde en cada unha dos puntos xeográficos onde se produce esta zona de sombra ou de oscuridade de sinal. E pedimos tamén que se habiliten puntos de wifi pública para o que siguen operativas axudas a nivel europeo. Digo a título informativo, entendo que será de coñecemento do goberno, de maneira que en todos aqueles locales sociais que hai a nivel parroquial se dote deste servicio, da wifi pública, para que a xente poda, os cidadáns, sin ter que desplazarse ao centro do Concello, podan acceder directamente sin coste a redes sociais, a internet. En fin, o que decíamos, destinar os recursos que sexan necesarios, porque creemos que é unha cuestión absolutamente perentoria. Moitas gracias, creo que me estendín un pouco. Gracias pola atención. Nada, gracias a vostede. Señor Velo, ten a palabra.
isto, a fenda ou a escasez isto digital é unha das cousas que perjudica económicamente a nova carreira, vai por as novas tecnologías, a nova economía vai por aí. E aquí eu vin algún programa no que nós temos en Ceboiro, que hai tempo que vimos dicindo de poñer wifi para todo o municipio. Isto non se ven facendo, pero hai que facer un estudio amplio, un proxecto para todo o municipio, porque non o baldeiro que hai nas aldeas non se pode consentir, porque as aldeas coas novas tecnologías non teñen que ser aisladas. E, desde logo, aldeas agora non hai aldeas, pero hai a aldea global que modifica as novas tecnologías e, entonces, a aldea global pois pode estar un chaval de Cures, si vale e quere, si quera vale, pois pode estar vendendo os seus produtos a calquera parte do mundo. De feito, aquí en Boiro eu conozco algún pequeno empresario que vende moitos produtos, e o outro día, incluso, de Valladolid, vin eu que lle mandaron un coche para facerlle unhas instalacións eléctricas, novas tecnologías, un coche de Valladolid nun tráiler, e, bueno, pois ven aquí a consumo desde Valladolid, unha cousa tecnológica. E, bueno, isto non podemos despreciar a inteligencia ali onde a haxa, por moi na aldea que este. Eu propoño que se faga un proxecto concienciado, serio, con xente que sepa, que se faga un estudio da cobertura de todo o municipio, e ese proxecto cuantificalo económicamente e pedir aos organismos de aquí para arriba, porque hai moitos miles de millóns para as novas tecnologías. Entón non quedemos descolgados desa oportunidade. O sea que a miña proposta é que se faga un proxecto, un estudio concienciudo para que dé resultado e poder leválo a cabo, e pedir as subvencións arriba. Porque estamos na época de inversión en tecnología máis que noutra cousa. Moitas grazas, señor Velo. Señora Dores, señora Suárez. Señora Dores, sí. Sí, bueno, comparto as distintas intervencións que houve con anterioridade. Mesmo incluso o padecemos aquí neste salón de plenos, non? Intentamos facer un pleno telemático e por motivos ou outros dicíamos que, bueno, determinados concelleiros e concelleiras que estaban nunha situación geográfica diferente, pois non tiñan acceso suficiente a internet, a rede de internet con normalidade. Algo que nos botou agora de frente ou nos estoupou na cara despois de vir moitos anos demandando determinadas cuestións neste pleno e en moitísimos outros foros. Tal cual, como comentaba aquí algún compañeiro, oye, que en pleno centro de Cabo de Cruz, en Pesqueira, por exemplo, que teñan problemas de acceso a internet, pois a verdade é que é bastante grave, pero podemos falar de Comoxo, podemos falar de Moimento, podemos falar de Cures ou de moitísimos sitios do noso concello que hoxe en día pois incluso creo que se vai a facer pois unha especie de xiro, incluso quero agardar incluso urbanísticamente, onde hubo unha tendencia de ir concentrando a población nos cascos urbanos por ter máis servicios e o mellor agora o que vai exixir a población, o que vai exixir a xente que os políticos nos poñamos as pilas e que vivir en sitios de calidade, vivir en sitios nas zonas máis rurais, pois que teña que ser unha opción de vida viable para calquer familia que quera establecerse no noso concello ou en calquer concello do país. Polo tanto, nós non podemos facer outra cousa que apoiar este tipo de iniciativa, que se busquen todas as alternativas posibles que haxa ao respecto. Algúnas mesmo incluso non son costosas a hora de buscar algún tipo, decía algún compañeiro meu de Boiro Nova, ves que se pones unha determinada instalación que coñecen máis este tipo de cuestións que eu, pola súa profesión, pois son do ámbito da informática, das novas tecnoloxías e conocen ben este tipo de aspectos, pois poñendo determinadas instalación que prácticamente non é costoso, incluso podes chegar a acordo coas distintas compañías suministradoras, pois pode dar moitísimo servicio
aos veciños do noso concello. E que decir logo do tema no ámbito educativo é que o podemos, aqueles que temos nenos e nenas en idade escolar, foi evidente, incluso xente como a min, que vivimos en pleno casco urbano, que as dificultades que tiñan os nenos para poder acceder a esa formación a distancia, pois a verdade que se notou perfectamente no ámbito educativo. Así nós tamén, durante o proceso de seguimento do COVID, xa en varias ocasións propuxemos ao Goberno a adopción de medidas desta índole, prestando equipos informáticos, facilitando ás familias este tipo de apoio logístico para que efectivamente ninguén se quede atrás e moito menos se quede atrás no ámbito educativo, que é o futuro do noso concello, do noso país, e en consecuencia, e xa non me estendo máis, vamos a apoiar a iniciativa como non pode ser de outro xeito. Moitas gracias. Señor Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, no BNG tamén imos apoiar esta moción, como non podía ser de outra maneira. É unha moción que vai no camiño da equidade, da igualdade de oportunidades, e algo que celebramos, que pois parece tamén incluso un pouco que veña dun partido como da ideoloxía de Ciudadanos, porque, iso digo, é unha moción que poderíamos escribir dentro do BNG perfectamente. Ademais, recolle moitísimas cuestións que xa demandamos na anterior legislatura no goberno do PP, como é mellorar a sinal de telefonía en diferentes puntos do noso concello. Xa non falamos só da cobertura para internet, sino da cobertura básica de telefonía. Hai puntos do noso concello do que non se pode falar por teléfono, xa non falamos só de internet, o de estender a wifi pública a diferentes puntos do noso concello e todas as parroquias é algo que tamén le mandamos na anterior legislatura dende o BNG. En definitiva, é unha moción que consideramos moi positiva e ímola apoiar, lóxicamente. Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor García Díaz. No. Vale, boas tardes a todos e a todas. Vou proceder a explicar un pouco as demandas estas que pide Carlos, porque, desde Ciudadanos, porque creo que hai algunhas cousas que descoñeces, aproveito para comentarchas. En canto ao punto 1, que dis de identificar aos alumnos e as familias que teñan dificultades, quero che decir que en esta época de confinamento, dende o Concello se puxo a disponibilidade dos centros educativos a axuda que nos solicitaron, sempre por medio dos directores dos centros. O que nos solicitaron, eles personalmente, desde aquí, se lle procurou. Entón, evidentemente, sigue habendo carencias, e nos recoñecémolas. Por eso, desde aquí, imos a apoiar esta moción, pero quero que sepas que nós xa demos pasos en este aspecto. En canto ao punto 2 da sinal de telefonía, decirche tamén que actualmente se está levando a cabo por parte da Xunta de Galicia con cargo a un fondo europeo un desenvolvemento no rural de fibra óptica, que xa se comenzou no 2018 e ten un plazo de execución hasta o 2021. Que pasa? Que agora hubo un paro un pouco polo do COVID e outro pouco porque hai unhas modificacións no plan que se plantexou inicialmente, e nos solicitamos que nos expliquen por que hai esas modificacións agora. Entón, estamos pendientes desa reunión que queremos que nos expliquen por que cambian agora eses pequenos detalles, pero que estamos traballando para que a fibra chegue a todo o Boiro. Vou a mencionar, como mencionastes ti, outra compañeira, o caso de Cabo de Cruz. Como usuario veciño de Cabo de Cruz debe saber a problemática que hai, que calquera compañía que pidas non é fácil que che leve internet a Cabo de Cruz, ti tamén o debes de saber igual que eu, veciña dali. Incluso hai compañías que nin che queren. Evidentemente, ahora ca fibra, gracias a Dios, imos mellorando, pero evidentemente hai que poñer medios para seguir mellorando. Por eso nós instamos á Xunta de Galicia que tamén nos axude e colabore en isto, porque creemos que tamén deben de estar respaldándonos nas iniciativas que temos. Outra das premisas que temos, esta semana pasada, volvemos a solicitar unha
unha reunión ca Conselleira de Educación para levar a cabo propoñerte todas as iniciativas que temos, que moitas xa viñeron ao pleno. Entonces, bueno, por ese lado, para que o sepas, vale, que nós seguimos traballando, apostamos pola educación, por suposto, como non pode ser de outra maneira. En canto comentastes antes da subvención, a subvención pideuse, pero non a deron. Xa creo que a pedía a corporación anterior e tampouco ya a daban, si non estou mal informada, pero nós seguiremos insistindo. Por eso creo que é prioritario que nos reciban na Xunta de Galicia, que coñezan as deficiencias que ten o noso pobo para mellorar e axudar a todos os boirenses. E nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Otera. Señor García Díaz. No, señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias. Bueno, por alusións, por unha parte, sí, constame que efectivamente que durante o COVID, porque o falamos nas xuntanzas que mantivemos, telemáticas, había pois esa xestión de saber un pouco pois que familias están necesitadas tal. Agora, hai unha cuestión, María, que me sigue preocupando cando che oigo falar, que é que supeditas un pouco a información relativa ás necesidades educativas ao ámbito da dirección dos centros escolares. Sin perxudicio de que esa é unha fonte, evidentemente, esa non pode ser a fonte única, supoño que traballades con outras, non? Sí. Ser a través dos directores e dos profesores, evidentemente. Estábamos todos confinados e tiñamos que ter un nexo de unión, e a nexo de unión en este momento, me refiero, eran os directores. Por eso che explicaba eso. A ver, digo xo desde o punto de vista de que en moitos casos, cando se dá unha circunstancia de vulnerabilidade en algunhas familias, unha das características que aparece no momento é a veces a vergoña ou de confesar ou de transmitir esa situación, porque é algo que socialmente é un pouco duro, non? Dende o punto de vista personal. Entón, a veces nen sequera nos centros educativos teñen coñecemento de que estas circunstancias estean a producir. A veces é difícil. Bueno, eu tuve algún tipo de vínculo con algunha ONG e sei o que en momentos, pois, por exemplo, na crise económica que pasamos, na que se habilitaban 3 filas distintas porque había persoas ás que lle resultaba terriblemente duro pois facer pública a súa condición de necesitado, non? Por iso digo que aquí a veces pois precisase, resulta fundamental a participación pois dos axentes sociais e dos servicios sociais, non? Que sexan capaces de ter coñecemento, de detectar esas necesidades, xa sexa pois, polo ámbito académico, tamén, por suposto, é un indicador claro, pero por outros ámbitos tamén, nos que se teña coñecemento destas situacións para poder atallalas o máis pronto posible. En relación co comentario da señora Suárez, relativo á extrañeza que lle supón que un partido como Ciudadanos plantexe unha proposta desa índole, a mí só me cabe decir unha cousa. O primeiro é que vostede descoñece absolutamente os plantexamentos e os principios fundacionales de Ciudadanos. No frontispicio de Ciudadanos está a igualdade de oportunidades para todos os cidadáns. Cuestións como a posibilidade de que unha tarxeta sanitaria supoña e preste os mesmos servicios aquí que en Andalucía, que un cidadán en Andalucía poda pasar unha ITV con un vehículo que aquí non pode pasar, que eu poda acceder a un posto de traballo en outra comunidade autónoma e poda ser excluído por unha condición como o idioma ou a procedencia, etc., nos parece que son cuestións que están limando cada vez máis a posibilidade de que os cidadáns teñamos igualdade de dereitos e de oportunidades. E iso, como lle digo, está no frontispicio de Ciudadanos. Invítolle a que o vexa e o consulte e verá que pois esta é a línea habitual.
E se me conoce a min personalmente, que tampouco entendo que me conoza moito, pero se me conoce a min personalmente, calquera que me coñeza, tamén lle producirá calquer cousa menos extrañeza que eu, a título particular, presente unha proposta desta índole, porque se hai algo que me preocupa é o benestar da cidadanía, da miña xente, que o pobo sexa próspero e que todos teñamos igualdade de oportunidades, sin condición de sexo, raza ou procedencia. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, ten a palabra. Bueno, aquí estamos coa proposta da Fenda Digital. Creo que non debemos desviar o tema. Eu sigo insistindo que se faga un estudio completo para fundamentalo e obligarlle a Movistar, ao Telefónico, a todos os que teñen as concesións, a que leven a fibra óptica hasta o último rincón de Boiro. Ese é o que debemos centrar. Se vamos pedindo a Xunta, pedindo aquí, así, sin ter un proxecto, eso sei no que fracasa. Irán facendo por aí o que lle cadre, pero non é. Seamos goberno, seamos corporación, planteemos as cousas de Boiro, planteemos un proxecto serio, tomemos aquí o acordo con ese proxecto cuantificado e pidamos a Xunta e a Diputación e ao Goberno Central, porque a industria tiene moito diñeiro para a hora que lle vai vir deste convenio europeo e temos que aproveitarlo. O demais, pois vexo que nos pode seguir enrollando moitos anos sin conseguir o objetivo. Esa é a miña proposta. A miña proposta que conste en acta que é que se faga un proxecto, un estudio cuantificado que se solicite ás administracións competentes os fondos para leválo a cabo. Temos que entrar a participar nesa millonada que hai para novas tecnologías e iso hai que facelo desde a toma de decisións de aquí. Non deixar delegando a outros que si dan, que si non dan, non. O proxecto, nós queremos participar nos proxectos e nas subvencións que hai para iso. Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores, señora Suárez. Sí, ten a palabra. Nada, simplemente quería dicir ao compañeiro, ao señor Muñiz, que non sei por que se molestou polo meu comentario, porque pois fixo vostede unha defensa como se sentira atacado. En todo caso, sei un pouco bastante do ideario de Ciudadanos e vostede creo que xa entrou nunha contradición defendendo que o presentara vostede como persoa como persoa pode presentar, pero detrás dunha moción que leva un logo de determinado partido político e en calquer persoa está o diario do partido que representa. En todo caso, creo que confunde o que é a igualdade de oportunidades coa defensa económica que fai o seu partido. Igualmente coa defensa dos servicios públicos e tamén co respeto á diversidade que debe de haber no Estado español polos exemplos que vostede me poñía da tarxeta sanitaria, etc. Gracias. Moitas gracias, señor. Señor Boteiral. Señor García Díez, ten a palabra. Bueno, yo... no pensaba intervenir, pero es que parece que aquí las nuevas tecnologías solo están ligadas a la izquierda. Creo que Silicon Valley, a mayor parte de los inventores de este tinglao, respaldan a los republicanos y no son precisamente de izquierdas. Pero bueno, me llama un poco la atención. Y mire, ya que hablaron de ideologías, deberían ustedes ya en la calle protestando lo que era libertad. Internet era una herramienta de libertad. Lo estamos sufriendo todos. ¿No han sufrido ustedes censura durante la pandemia? Estamos bajo el mandato de un gobierno social comunista. Puedes contestarme después en el siguiente, me da igual. Hombre, tengo el derecho a intervenir. Ahora, yo entiendo que desde unas posiciones marxistas se intente menoscabar el derecho a hablar en libertad. Yo eso también lo entiendo. Pero oiga, de momento estamos en un Estado de Derecho. Entonces también tenemos derecho a hablar y a cambiar de opinión. Y que usted acuse aquí a una persona que porque lleve Ciudadanos
tenga que medirse de una manera una cosa tal. No, mire, las propuestas son coherentes y vienen, las presente Ciudadanos, incluso que las presente el bloque, si son buenas para el pueblo, si son buenas para la ciudadanía, como si las presenta Vox, que a ustedes da el sarpullido. Si son buenas, más mire, hay un Parlamento, el Parlamento Vasco, hay concellos en el País Vasco que la derecha, que esa cierta ideología, pacta con EH Bildu cosas buenas para la ciudadanía. Non les causa ningún sarpullido. Eso é liberdade. Eso é liberdade. E traballar polo pueblo, non só con eslogans. Traballar, esa é a verdade. Isto é traballar polo pueblo. Ciudadanos trae unha proposta libre, coherente e sin ideología. E usted le acusa de traer esto, ¿cómo puede traer esto este grupo que tiene cierta ideología? No, mire, las personas, estamos por encima de las ideologías, muy por encima. Y no le veo a usted traer una moción, ya que defiende tanto la libertad y todo eso, en contra de la censura que estaba viendo ahora últimamente en Internet. La apoyaremos. Mire, se la apoyará la derecha. Nosotros en este caso somos la más derecha de esta corporación. Se la apoyaremos. Mire, la libertad, con ideologías distintas. Una socialdemocracia, que le lo dicen en sus estatutos fundacionales, Ciudadanos, una democracia cristiana como nosotros. Apoyaremos a un nacionalismo marxista, sin ningún tipo de problema si trae eso. Hombre, yo creo que venimos aquí no a hablar de ideología, venimos a hablar de apoyar algo bueno para la ciudadanía. Y lo que es bueno para la ciudadanía es que aquí hay un problema de velocidad en la red, en ciertas zonas. Pues, oiga, pues habrá que reclamar. Nosotros lo reclamamos en su momento, pedimos subvenciones, nos las dieron. Parece que había y hay un proyecto a través de la Xunta de Galicia de conseguir acercar a todos las tecnologías. Como dijo la concelleira, tenía final 2021. Por lo que yo tenía entendido, Boiro estaba ya dentro del primer grupo que se quería acabar entre el primer trimestre del 2021. Parece que ahora con el tema de la pandemia se retrasará un poco. Pero bueno, oiga, no hay ideología, no hay ideología. Yo me sorprendo, y no quería intervenir, se lo digo de corazón, no quería intervenir. Muchas gracias. É que se entramos nesto, os veciños de cada... Pois, bueno, entramos brevemente, Raquel, e cerramos este punto. Vale. Vamos a ver, Raquel. Desde logo, o que Ciudadanos non responde á definición de frentismo. Eu non teño ningún interés en contrapoñer os principios ou as causas fundacionais nin os estatutos de Ciudadanos aos de ningún outro partido. O que non me parece ben é que ningún partido político, se chame como se chame, trate de patrimonializar determinadas cuestións. E é verdade que bastante a menudo asistimos á patrimonialización de determinadas cuestións por determinados partidos políticos. Un día é lingua, outro día é a cultura, outro día é o que sea. A min, se queredes ter un debate sobre se son de esquerdas ou son de dereitas ou son medio pensionista, eu vou asistir encantado. Gustaríame que o fixéramos con 4 ou 5 grados menos de temperatura, pero non teño ningún inconveniente en escoitarvos. Ahora, eu creo que isto non é o debate. Eu creo que estamos de acordo en que aquí estamos para traballar polos cidadáns. Entón, eu agradezo de verdade o apoio á moción, entendo que non debería ser de outro xeito, ti mesmo o dixeches, pero creo que ese comentario, sinceramente, Raquel, sobraba. Gracias. Ten a palabra, señor Suárez. Breve tamén, por favor. Sí, moi breve, nada. O meu comentario non foi para nada un ataque, como así o entende o señor García Diáguez, foi un comentario sorpresivo, que si as redes sociais ou as novas tecnoloxías son de esquerdas ou de dereitas, home, non sei se o señor García leu a moción polo que planteou hoxe neste pleno, que non tiña pensado falar nin intervir
En todo el parece que non leo a documentación, pero non é unha moción que fale solo de novas tecnoloxías. Convídolle a leela. E vostede mesmo se contradí cando di como se la presenta el bloque. En canto á censura de internet, pois o mellor é que non sabe vostede o traballo nin a traxectoria do BNG no Congreso, pero sí que presentou unha iniciativa deso no Parlamento Español. Quero informalo porque parece que non o sabe, como así demostrou no seu comentario. É que, bueno, xa me parece surrealista que o que está hoxe de portavoz do PP anunciara por activa e por pasiva que non iba a intervir neste pleno e que colla a palabra para discrepar conmigo, que non me aludín a él para nada, pois xa di un pouquiño claro en que dirección vai a línea ideolóxica PP Ciudadanos. Nada máis. Gracias. Muy bien, moitas gracias. Pasamos a votación. Votos a favor. Vale, moi bien. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 6, expediente 3021/2020, moción de ICE Boiro, instalación placas solares en edificios públicos. Señor Rodríguez. Señor Velo. Sí. Señor Velo. Ten a palabra. Sí. Vale. El ojo non... Vale. Bien. Bueno. Isto foi unha parte das novas tecnologías, o sea que habrá que ir facendo esa idea de que temos que reorganizar o mundo, pero nos toca reorganizar Boiro. Estamos pagando unha factura descomunal de energía eléctrica e hai que facerlle frente a isto. Unha das fórmulas é que alguna xa se fixo con luminarias da forra energético, LED, e outra é instalar placas para producir energía para as necesidades de cada cual. Temos moitos edificios escolares, estamos pagando nós, non a Xunta, claro, e edificios públicos, empezando por este, que ten aí un espacio arriba tremendo para colocar moitas placas, para dar de corriente de sobra para este edificio, para que non nos coste tan caro refrigeralo no verán, porque este edificio non foi feito para Galicia, porque isto, cando fai frío, os cristales transmiten frío. Hai que poñer calefacción, que costa. Cando fai calor, hai que poñer refrigeración, que costa. Pois todo iso pode alimentar as placas solares. Aquí esta moción que presentamos de ICE Boiro ten aí un par de informes cuantificados para que nos demos cuenta, non hai que pedir máis, polo menos según a lei teñen que ser 3, se mal non recordo. E despois adjudicar ao mellor postor, o que máis nos conveña, non? E isto dá unha idea que é amortizable en 6 anos, e estas placas solares botan 30 anos, non teñen mantenimiento. De 30 anos sacamos de 6 de amortización, que está aquí cuantificado, nos quedan 24 anos gratis, energía gratis, non? Iso vale a pena, non? En isto consiste a gobernanza, non facer edificios que nadie pediu ni fan falta. Hai que facer o que é necesario e a xente necesite. E aquí isto é un gran forro energético, e se pode empezar por este edificio, pero tamén se pode pedir a máis casas para ver nos restos dos edificios, porque hai que ir a iso. Tamén isto entra dentro das subvencións da nova normalidade. A nova normalidade vai ser transformar o que hai. Así como temos que andar casi de islamistas ca cara tapada, pois así tamén vamos a ter que estudiar, ver a forma de ter mellores servicios e menos costosos. Estamos nunha época de competitividade, e isto, ademais, vai a depender da calidad dos gobernos de cada sitio, de cada país, de cada comunidade, de cada ayuntamiento,
Habrá algúns que gobernan mellor e outros que gobernan peor. Os que gobernan mellor van a levar isto o gato á agua. E temos que aproveitar esta ocasión de fondos públicos que hai para estes asuntos. Nada máis. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores, ten a palabra. Sí, bueno, nós tamén imos apoiar esta moción, tampouco sin moita teoría marxista, pero sí que é certo que unha cuestión destas características favorece o funcionamento ordinario do noso Concello. Pero tamén é importante sinalar que, sin que haxa esa teoría marxista, sí que é certo que ás veces, cando se poñen na balanza os criterios medioambientais e os criterios de aforro económico para as grandes multinacionais, moitas veces, por desgracia, hai determinadas organizacións que apoian os intereses das grandes multinacionais en detrimento do apoio de carácter enerxético ou de aforro enerxético ou de mellora no medio ambiente. Eu felicito que a iniciativa que presentara Ciudadanos, pois efectivamente vai nese sentido e por iso apoiamos, e tamén me alegra que o señor Dieguez tamén apoie este tipo de iniciativas como as que falábamos fai un momento. Xa sei que se presentou o Velo, pero é o que me refiro, que si efectivamente, sin facer unha teorización marxista detrás das distintas iniciativas, evidentemente hai accións políticas e, sobre todo, con ideoloxía política, e neste caso sí que tamén tedes que ter en conta que, aínda que xa vemos que o Partido Popular vai apoiar esta iniciativa, polo tanto é loable, pois en moitos casos o peso deste tipo de criterios a veces colisiona cando se leva a outro tipo de esferas. É bo pavoiro, é bo económicamente, ou a longo prazo será bo económicamente, pero tamén supón un aforro medioambiental de eficiencia enerxética para o noso Concello, que tamén creo que é importante que teñamos que sopesar nós como cargos políticos nesta corporación municipal. E, por suposto, que imos apoiar a iniciativa, claro. Moitas gracias, señora Dores. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Pois, evidentemente, dende o BNG tamén imos a apoiar esta moción. Ademais, entendemos que a Administración é que debe de marcar a pauta neste tipo de actuacións, apostando por este tipo de enerxías e máis respetuosos co medio ambiente, e imos a apoiala. O que non entendemos moi ben é que coa moción, antes de saber se vai a sair adiante ou non, se presenten dous informes, porque entendemos que este sería un traballo posteriori. Unha vez que a moción sai adiante, pois é cando se inicien os trámites de presentar os informes e os proxectos para tal obra. Ademais, vimos de pasar por unha crisis do coronavirus na que se veu resentidas moitas economías da nosa veciñanza, e é o momento, máis que nunca, de apostar tanto polo comercio como polo local, como polos traballadores autónomos que temos tanto no Concello como na nosa comarca, e non entendemos que o señor Velo nos presente esta moción con un informe dunha empresa de Cantabria, creo que é. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor García Dieguez. Sí. Voy a tomar los dos turnos si estoy en mi derecho. No sé, porque antes se me decía que a lo mejor no estaba en mi derecho. Si estoy en mi derecho a usar los dos turnos, señora secretaria, me gustaría usarlos. Porque se cuestionó que no podía usarlos, parece ser. Muy bien, mire, yo leo todo cuando vengo a pleno. Tengo esa desgracia de ser un tío que me lo leo todo. Y a veces hasta lo leo dos veces porque hay cosas que no entiendo. Mire, lo he leído todo, que hasta en el punto número 3, en el de 3 o 4, el de los perros, hablaba de que es un cambio normativo. Normalmente, cuando nosotros gobernábamos, poníamos aprobación inicial, lo poníamos en el título. No viene en el título, viene más adelante, creo que no sé si en el punto 1 o en el 2, ahora no me acuerdo. Pero para que vea que sí que lo leo. Hasta soy pejiguero en eso. Pero, hombre, yo no cuestiono su trabajo. No cuestionen los de los demás. ¿Vale? Y nos vamos a llevar bien. Que tengamos criterios distintos, ideológicos, es evidente. Es evidente. Es evidente. Que ustedes tienen, que parece que le parece mal a la señora Dores, que diga que tienen ustedes una ideología marxista, no la ocultan. A mí me parece correcto. Me parece arcaica del siglo XXI, pero bueno,
sabe que es una ideología de 1800, pero bueno, lo entiendo. Hasta eso lo entiendo, fíjese. Señor Adores, mire, nosotros dijimos y lo denunciamos, que íbamos a votar a favor. Y es loable que la derecha apoye esto. Hombre, no sé. Creo que las placas solares las vende una empresa, dentro de una economía capitalista, que va a tener un beneficio. ¿Sabe la plusvalía que hablaba Marx? Bueno, pues no sé, que a lo mejor es porque, como lo venden las empresas por la plusvalía que hablaba Marx, ustedes lo van a defender también. Es que, de verdad, a ver si que va para otro lado. Vale. Ya nos entendemos, vale. Hay para todos. A ver, yo no pensaba entrar en debate de nada, porque lo que veríamos aquí, me va a perdonar la expresión, estaba más que claro. Señor Velo lo trae, se lo echa en cara. Señora Regades trae unos presupuestos que se preocupó en pedirlos, que es muy loable. Oiga, es muy loable. Que a lo mejor no debería hacerlo, pues a lo mejor no. Pero que es muy loable, que se ha preocupado de llamar aquí y allá. Se los han pasado. Muy loable. Que después a lo mejor a la hora de verdad cambian las cosas, pero bueno, eso es muy loable. Su trabajo. Mira, hasta me los he leído. Hay uno de 80.000, fíjese. Me quedó claro que me lo he leído, ¿verdad? Que me digan que nosotros no apoyamos temas medioambientales. Hombre, mire, en mi casa separamos. Mejor o peor, pero lo echamos en 3 o 4 bolsitas. Me he dado cuenta que hay muchos plásticos. Bajo no sé cuántas veces a bajar la coña de los plásticos. Bueno. Pero claro, los demócratas cristianos, pues, parece que no tenemos derecho a nada. Hombre, pero mire, no sé si tendremos derecho a nada o no, pero vamos a reivindicar siempre la libertad. Y a escuchar al otro, aunque no estemos de acuerdo. Y a apoyar lo que nos ponga cualquier masista si es beneficioso para el gobierno. Perdón, para el gobierno, para el pueblo. Después del resto, ya sabe que me gusta el debate. Y me gusta la broma bien entendida, sin faltar el respeto a nadie. Pero, oiga, yo había anunciado que no quería debate porque entendía que no daba para mucho esto. Que me la han, como dicen los niños, me la han puesto a huevo, ¿no? Bueno, pues aprovecho, oiga, y creo que tengo derecho a hablar, porque el día que no tenga derecho a hablar, ese día que se me prive en este país el derecho a hablar, yo no emigraré, yo estaré en la calle pidiendo ese derecho a hablar. No, porque decía que nosotros, no, me digo, hombre, si quieres miro para Juan Carlos, para alguien miraré. El día que no tenga derecho a hablar, me dice usted que no iba, que no... Bueno, oiga, yo tengo derecho a hablar. Yo anuncio, pero en función de cómo vaya el debate, si ustedes se ciñen a lo que se tienen que ceñir, si usted no hubiese dicho nada, no se hubiese metido con el señor Carlos, yo no hubiese entrado. Pero bueno, oiga, deme una alegría, que a veces los plenos son muy aburridos. Nada más que eso. Pero facedes máis divertidos tomando unha cerveza e vamos ao grano, porque isto, a ver... Señor alcalde, mire, usted puede intervenir, se lo permite el reglamento en cualquier momento, pero mire, yo en este... No he acabado en mi turno, salvo que usted me lo quiera quitar. Segundo, señor Rodríguez. Bueno, segundo turno. Gracias, señor presidente. Bueno, eu non teño ningún ánimo, os que me conocedes sabedes que a min os debates estériles, os diálogos de besugos, non me gustan absolutamente nada. Teño como 40, 50 cousas que se me ocurren ahora que me divirten infinitamente máis. Pero bueno, tamén é certo que ás veces hai cuestións que non se poden soslayar ou que non se poden pasar por encima. Hoxe a verdade é que me estou levando a ingrata sorpresa de comprobar como se fan pois consideracións de carácter digamos que desprenden certo tufillo de supremacismo moral, non? Realmente me parece que é unha cuestión que de algún xeito denota un certo déficit, non sei de que carácter,
non son psicólogo, non podo analizalo, pero, desde logo, pretender que cuestións como a ecoloxía, a economía, a igualdade, a cultura, son patrimonio de un partido político, de unha corriente de pensamento, de unha ideoloxía ou de algunha religión, desde logo, penso que é un error profundo e que é impropio de persoas ás que lles coñezo certa formación e certa educación. Logo, polo tanto, eu creo que se eso vai volver a continuar, eu dixen antes que o frentismo non nos define como partido político. Agora ben, non estou disposto a consentir que nadie me trate nin con un pouquiño menos de respeto co que eu o trato a él. Logo, polo tanto, o que pido é que nos baixemos desa escaleira e que nos tratemos como iguales, porque, precisamente, eso é o que eu plantexei desde o primeiro momento. Creo que non me fixen acreedor en ningún momento a que se me califique, pero é que nin sequera autoriza a nadie a que me xudgue, porque eu teño a liberdade de militar no partido que me dé a gana, de pensar como me dé a gana, de propoñer o que me dé a gana, sempre cando o faga desde o respeto. E eu non diría nada máis, desde o respeto. E agora sí que vou, de unha maneira moi breve, a tratar a moción de ICB. Bueno, nos propuxemos desde un primeiro momento abordar a cuestión da eficiencia e do consumo enerxético de unha maneira integral. Creemos que aí hai un marxen de aforro moi importante para as arcas municipais que poden repercutir de xeito moi directo en cuestións sociais. É a primeira cuestión que propoñemos, o primeiro destino que poden levar esos fondos, e en algunha ocasión propuxemos incluso demos algunhas directrices sobre como facelo. Creemos que o consumo directo, convertirse en consumidor directo de mercado, é unha opción que cada vez están adoptando máis concellos, comprar no mercado maiorista, comprar enerxía, eliminar intermediarios, co cual pódense acadar aforros de preto de un 25% ou ata de un 30%. E en un concello como Boiro, onde se paga anualmente para a información pública do orden de 800.000 euros de factura enerxética, un aforro equivalente ao 25%, son moitos cartos. Se o multiplicamos por 4, que é o que dura unha legislatura, pois aínda son 4 veces máis moitos cartos. Logo, todo o que sexa transformar ou adoptar medidas que contribúan, por unha parte, ao aforro enerxético, pero tamén a eficiencia e a mellora enerxética e a ecoloxía, desde logo, ímolos a apoiar. O que propoñemos que se faga un estudio sobre a viabilidade ou a rendabilidade da instalación, plazo de retorno, etc., mantemento, que non hai que olvidalo nas cuestións cando se fala de enerxía fotovoltaica, e a partir de aí, unha vez feitas esas conclusións, tomemos unha decisión con rigor e con información. Entendo que en un primeiro momento unha cuestión de unha iniciativa para que sexa considerado, para que sexa estudiado e valorada a posibilidade de instalalo. Se así, nós, desde logo, non temos ningún inconveniente en apoialo. O contrario, estamos absolutamente de acordo coa iniciativa. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, ten a palabra. Bueno, eu pediría que por un laxos non se falara tanto debate como enfrentamientos. É verdad que Raquel escapóse a palabra de decir o símbolo de Ciudadanos, pero tampouco eso se despachaba con un par de palabras. Se eu agora, por exemplo, que acaba de decir na súa intervención que, bueno, isto está ben, que van a apoialo, pero son do País Vasco. Bueno, sí, son do País Vasco, porque aquí en Galicia non hai quen faja as placas esas. Pero, sin embargo, a empresa que se instala son daqui. Non, digo por Raquel, que dixo que eran do País Vasco. A empresa, non, a fabricante é do País Vasco, como tamén os avións fainas en Estados Unidos, por aí, non. Non, isto non ten, a empresa é daqui, son daqui, de Galicia.
Pero o importante aquí é o que se ve. O estudio está feito aí, e responden dele, e firman, está firmado. O aforro en 6 anos amortíceos. Unha cantidad, un está feito unha forma, outro outra, un costa 80.000 euros, pero a facer un cálculo, son 80.000 euros, é o que estamos pagando, e vémoslo ben fácil, eso hai que aplicar o sentido común. Despois, este tipo de piques, eu quero dicir, calquera pode traer aquí, dos concejales que estamos aquí, podemos traer informes, estudios, presupuestos, entregalos ao goberno, e o goberno ten que traerlos ao pleno, onde temos que verlos todos, antes a comisión, eso chamase democracia. Porque, claro, cando se fala a veces de cousas para dialogar os comunistas, desde logo, eu son un simbiótico ideológicamente. Eu pensei sempre en resolver os problemas ciudadanos. E ali onde coincidimos, distintos partidos, así se fixo. E se non coincidimos, e teño unha maioría, pois me mollo, aprobo e fago. Iso é o que hai que facer, resolver os problemas ciudadanos, porque de ideología, a veces eu vexo moitas ideologías que non son tal. Hai, desde logo, decir que non hai izquierda e non hai dereita, non ten puñetera idea, claro que hai. Desde a Revolución Francesa, que se puxeu á esquerda, os que estaban contra o rei puxeronse á esquerda, e os que estaban co rei puxeronse á dereita. Desde aquela, dereita e esquerda sempre habrá, porque habrá intereses, por un lado, particulares, minoritarios, e habrá intereses colectivos, que sea a esquerda, por outro. Así, tampouco temos que regarnos vestiduras. Pero nos cheganos ben co Concello de Boiro, non temos que estar alá, temos... o meu partido é local, xa o fixe local para non meterme con nadie, nada máis que o local. Pero hai partidos que están máis arriba, e teñen grupos parlamentarios, e teñen todo, esos son os que teñen que dar o calle sobre as cuestións. Claro que hai delegacións en todos os pueblos que os partidos usan para o seu tal. Bueno, pois eso tamén é legítimo. O que pasa é que non podemos, todo isto podemos debatilo, pero non podemos olvidar o principal. O principal que o Concello de Boiro está pasando moita energía eléctrica, moita. É o que temos aquí unha oportunidade para, dentro de 6 anos, non pagar nada. Hasta 30 anos. Sin nin mantenimiento, non hai ningún entendimento, porque teñen garantía hasta 30 anos as placas. Entonces, isto está bastante claro. Ora, se o politizamos, e digo que a política é boa, pero cando se meten en política para matar, dicimos que son terroristas. Bueno, pois hai xente que se mete nos partidos para fastidiar, non para crear, nin traballar polas necesidades do pueblo. Este non é o caso desta corporación, pero hai casos deso, para que poño un exemplo, para que se sepa que a política se pode usar igual con bisturí. Un bo médico salva vidas con bisturí, e outro pode escollir ese bisturí, así non mata. Depende como se utilice o instrumento. O instrumento non ten a culpa, a política non ten a culpa, somos as persoas. Eu creo que isto podemos empezar por aquí, pedir un presupuesto máis, porque creo que teñen que ser 3, e despois ir vendo os resultados. Ou, se queremos todo de golpe, tamén. E, isto sí, aproveitar as subvencións que hai, porque hai concellos que están gastando os cartos dos ciudadanos, despois dicen que non teñen cartos. Non, pois hai que gastalo primeiro, hai que recorrer ao de arriba, porque aquí pagamos impuestos, e os gestores temos a obligación de que volvan parte deses ao pueblo, de onde salen. E hai subvencións por aí arriba, e hai que machacarlle para que as den. Pero claro, hai que fundamentalo. Non se pode pedir ou mandar unha carta, non chamar telefónica. Hai que facelo con un proxecto completo, razonable, e defendelo como gatos panza arriba. Nada máis. Moitas grazas, señor Velo. Señora Dores, ten a palabra. Bueno, eu alégrome que vayamos a apoiar esta moción por unanimidade, polo que vexo polas distintas intervencións, pero que sí, non vou a consumir moito máis tempo, pero poño un exemplo claro en canto o que eu dicía de cando pesan os temas económicos, sobre todo nas grandes corporacións, ou cando pesan os temas de carácter medioambiental a futuro e de diversidade medioambiental no noso Concello. Un exemplo claro, témolo aquí na Ría do Lao, como durante estes anos hai quen apoiamos sacar Ence da Ría para volver a recuperar a riqueza
biodiversidade da propia ría para poder a recursos naturais en funcionamento, para poder disfrutar da mesma, para poñer en valor a ría, e hai outros, neste caso, que levan moitos anos na Xunta e a día de hoxe ainda non buscaron un mecanismo para sacalo da ría. Non vou abrir máis debate, pero sí que quixera deixar claro cando me refería a este tipo de cuestións. Felicito, por suposto, que teñamos, felicito a iniciativa do señor Velo, e que todos teñamos o sentido común de apoiala nesta corporación, pero, por desgracia, en outros ámbitos, en outras esferas, pois este tipo de cuestiones de carácter medioambiental sempre pasan a unha segunda parte ou ao final cando priman outro tipo de intereses normalmente de carácter económico e normalmente non dos autónomos, non dos pequenos, sino normalmente dos grandes. Era o que me refería ca miña primeira intervención e espero deixalo claro nesta segunda. Moitas grazas, señora Dores. Señora Suárez, ten a palabra. Simplemente dicirlle a compañeira Dores que xa o deixara clarísimo na primeira intervención, ou acaso o ecoloxismo está na mina de Touro, ou acaso o ecoloxismo está no vertedoiro de Casalonga. Aí é onde se ve para que balanza tiran uns e para que balanza tiran outros. Nada máis, penso que este é un pleno, é un foro no que estamos representantes políticos. Dentro da política hai diferentes ideoloxías. Cuestionar ou criticar ou sorprenderse por unha ideoloxía, penso que eso é democracia e para nada é unha falta de respeto á persona que representa ese partido. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias. Quero empezar por facer unha pequena aclaración. Aquí non se merma a participación e a palabra a ninguén, simplemente se anunciou por parte do voceiro do Partido Popular que non iba a intervir en determinados puntos e despois tomou a decisión de facelo. Entonces, bueno, pues nos, para aclarar ese punto, indicar que está no seu dereito de non utilizar a palabra ou utilizala cando así o estimo oportuno. Por falar un pouco da moción que nos trae Iceboiro, pois parecenos unha medida de aforro enerxético moi interesante e que está reflexado nos exemplos que acompaña, porque ese é o fin que entendo eu quer o señor Velo cos exemplos que acompañan con eses presupuestos, dar datos, como pedía o señor Rodríguez, en cuanto a cales son os niveles de aforro enerxético que se poden acadar con que aposta en servicio destas medidas. Os datos están aí nos documentos que presenta como exemplo o señor Velo. Vamos a votar a favor, por suposto, non podía ser de outra maneira. Parecenos, como digo, moi interesante a posta en servicio destes recursos de aforro enerxético, máis se cabe a espera das axudas que se teñen anunciado últimamente dende outras administracións e que todo indica que, seguindo directrices da Comunidade Económica Europea, irán encamiñadas no sentido da digitalización, do aforro enerxético ou das fontes de enerxía baixas en consumo, non? E, entre outras cousas, porque é bo para Boiro. Porque é bo para Boiro, porque é bo para os veciños de Boiro. E digo 3 veces, porque acabo de asistir a un alegato do que se vota que é bo para Boiro e do que se vota que non é bo para Boiro. Aquí non é que sea bo ou malo dependendo do partido político, non. Se é bo para Boiro, vótase, porque é bo para Boiro. Nós, no punto 3 deste pleno, traíamos un convenio tipo con institucións penitenciarias do que o Partido Popular, nos anos no que estuvo no goberno, utilizou a súa conveniencia, fixo uso del, como estimou oportuno, non interviron no debate dese punto, falaron o resto dos partidos políticos, todos indicaron que era bo para Boiro. Eu anunciei con tempo e antelación suficiente que era necesario a maioría absoluta para a aprobación do punto e abstéñense Ciudadanos e o Partido Popular. E despois asistimos a un alegato de que o que é bo para Boiro se vota e o que non é bo para Boiro non se vota. E quero facer esta aclaración e que quede grabado, porque aquí todos sabemos de que vai isto, pero pode haber algunha xente na casa que non se dé, bueno, pois conta de certas cousas, non? Bueno, pois agora está clarificado, cando é unhas cousas boas para Boiro, ou outras que non sei por qué, se entende que non son boas para Boiro. Cando nos interesa a nós, poñémolas en marcha, cando nos interesa, bueno, pois abstémonos, non facemos
ningún tipo de comentario ao respecto, e, bueno, non pasa nada. Eu anuncio xa que no próximo pleno un dos primeiros puntos que vamos a tratar é este mismo convenio. Outra vez, intentaremos aclarar as cousas, as dúbidas que ustedes podan presentar con tempo suficiente para que os teñan vostedes claro antes da votación, ainda que temos comisións informativas, xa estuvemos en cuanto a este punto, non se nos requireu nada en este sentido. Bueno, abstéñense vostedes, algún motivo terán. Eu anuncio xa a presentación no próximo pleno deste mismo punto para volvelo a votar outra vez. E se consideran que é bo pavoiro, votarán a favor. E se consideran que non é bo pavoiro, pois absteránse ou votarán en contra. Iso xa depende do que queira facer cada un. Agora, bueno, a hora de facer alegacións, de o que é bo pavoiro e o que non é bo pavoiro, bueno. En fin, aí queda grabado a intervención no pleno de hoxe de cada un de nós, os puntos que se trataron e as defensas que fixemos cada un de nós das votacións que quixemos levar adiante. Nada máis. Muchas gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz, ten a palabra. Sí, muchas gracias, señor presidente. Mire, señor presidente, usted es primos inter pares y eso no lo convierte en dominus et deus. Mire, el Partido Popular ha sacado unos resultados electorales en este concello que le supone que ser el grupo de más concejales. Según el reglamento, que parece que no lo conoce, nos permite tener más tiempo de intervención que el resto de los grupos. Usted me privó en 13 años de concejal, es la primera vez que me privan cuando estaba en mi turno de intervención, de la palabra. Después su portavoz dice que aquí somos libres para hablar. No, es la primera vez en 13 años que me ha pasado esto. Mire, señor Luis, hombre, que me diga usted eso de que bo pavoiro, acórdase as obras do POS que ten votado usted en contra. Hombre, repase usted las votaciones. Mire, unos presupuestos en el que venía el tema del Pazo de Goyans y el Club de Remo. Yo les dije que no votaran a favor. Les invité a que se abstuvieran. Votaron en contra. Está también en el acta. Claro que a lo mejor no é bo pavoiro, pero é bo para poñerse ahora as medallas. Hombre, mire, ya nos vamos, como dice usted, nos vamos conociendo todos aquí un poco. Evidente, claro que nos vamos conociendo aquí un poco. Yo puedo anunciar, y se lo dije, y creo que me conocen, yo hablo en total libertad, guste o no guste. Y claro, yo no tengo ningún problema, que esté grabado. Como si lo repiten ustedes, lo cuelgan, cortan, pegan, hagan lo que quieran. Me da absolutamente igual. Porque mire, lo que vale, muchas veces no son las imágenes manipuladas. Lo que vale, no, yo no dije que estas imágenes fueran manipuladas. Lo interprete mal, lo ponga cara de extrañeza y después cojan ese corte mío y le pongan a usted haciendo así. No, yo no he dicho eso. Vale, bien. No. Mire, lo que no se manipula son las actas. Eso no se manipula nunca. Y mire, que me hayan cortado en mi intervención y me hayan quitado el turno de palabra me toca las narices. Cuando usted decía y pedía plenos de un punto único como los presupuestos, para hablar lo que les diera la gana. Yo he presidido accidentalmente algún pleno. ¿Alguna vez le he cortado a usted la palabra? Podían hablarme hasta del Quijote. Lo autorizaba. Hasta he aguantado insultos. Lo autorizaba. Hombre, mire, me van a dar lecciones de lo que puedo o no puedo decir. Claro que yo puedo decir lo que me da la gana. Y si no lo digo aquí, hay otros foros para decirlo. Pero en libertad siempre, ¿eh? Y procurando no faltar el respeto a nadie. Hombre, y que me vengan ustedes desde el Partido Socialista a decir lo que es bueno o no es bueno para un país, o en este caso para un pueblo, me toca un poco las narices también. Resulta que nosotros, no sé si una compañera quiere intervenir. Ya le digo, yo uso mi turno de palabra, creo que no soy el que más hablo, creo que no soy. Pueden coger, ya que lo tienen grabado, pueden coger el cronómetro. Y me lo dicen en el próximo. Sin embargo, el reglamento me permite tener más turno que los demás.
y se me ha cortado el derecho. Eso ya le digo, en 13 años de concejal no lo había visto nunca. Yo entiendo que el señor presidente me pueda llamar a mí o a cualquier compañero, como en este caso que estoy haciendo ahora, que no me estoy ciñendo al punto, que me diga, ciñas al punto de la orden del día. Eso claro que lo entiendo. Pero no se ha hecho nunca en este pleno. Usted ya lleva años de concejal. Aquí se ha hablado de lo humano y de lo divino, y se ha permitido todo. Y me vienen a decir ustedes a mí lo que tengo o no puedo decir. Hombre, mire, yo entiendo que algunos quieran volver a estados totalitarios, pero de momento no, ¿eh? Señor Velo, le felicito por su aportación. Yo no he dicho lo del País Vasco. Yo no he dicho nada del País Vasco, de dónde eran las empresas. Las empresas habrá que buscar las placas más eficientes y nada más, e instalarlas a la mayor brevedad. En cuanto a que si somos o no, parece que ha venido el Partido Popular a matar la ría. Y algunos que eran concejales aquí, cuando vino la moción de la mina de Touro, sabe que este concejal y mis compañeros que estaban en aquella corporación votaron en contra de la mina de Touro. Y ahora se nos está diciendo que no sé qué, que no sé qué. Lo ha dicho la compañera Regades. Lo que pasa es que no puedo mirar para ella porque se sentirá ofendida. Perdona que te mire para ti si te parece mal. No te preocupes. Lo que no, ya le digo, no es normal cuando sabe tal. Hemos votado en contra de la mina de Touro. ¿Se acuerda usted que vinieron con los mariscadores para votar en contra de la ley de acuicultura? Gobernábamos nosotros. La ley de acuicultura la presentaba el Partido Popular de Galicia, en la Xunta de Galicia. Yo creo recordar, están las actas ahí, que voté en contra de la ley de acuicultura. Hombre, que nos vengan a nosotros a acusar de ciertas cosas, me toca por lo menos la moral. Me toca por lo menos la moral. Y ya le digo, y me gustaría que dentro del fragor del debate, que se guarden las formas de educación y sobre todo el derecho que todos tenemos a decir lo que consideremos adecuado. Y si hemos pactado, o por lo menos yo tenía entendido que así venía de la anterior legislación, que se hablaba sin limitación de tiempo, pues que a unos no se nos corte y se nos deje hablar con la misma libertad que hablan los demás. ¿Se ciñan o no se ciñan al punto de la orden del día? Y mire, usted que nos dice que va a volver a traer el punto 3. Mire, la compañera Dores, que votó a favor, me llena a mí de razones para abstenerme, porque yo no he votado en contra de eso. Es más, usted dice que nosotros nos beneficiamos como si hubiésemos votado a favor de ese convenio. En el tiempo que gobernamos nosotros ese convenio estaba y no se renovó, se renueva ahora. Con lo cual no sabe, porque no nos lo ha preguntado si estamos a favor o en contra del convenio. Entonces, no tergiverse tampoco las cosas, ¿vale? Donde no sabe si estamos a favor o en contra. Bien. Como dijo, como muy bien anunció y explicó la señora Dores Torrado, hablaron con ella. Lo que pasa es que no las cogen cuando yo hablo algunas cosas. Ella lo cogió la primera cuando le dije yo lo de la aritmética variable. La aritmética variable, cuando uno está en minoría y llega al pleno en minoría para sacar un tema, tiene que preguntarle a los que en teoría somos los malos de la película qué vamos a votar. Yo he venido a plenos en minoría y me he apoyado en el compañero Chouza porque pedía su apoyo, porque la aritmética variable no me daba para sacar los puntos adelante. Pues a usted que no le da, lo que tiene que hacer es informar. Aquello que pedía de información cuando estaba en la oposición, que usted lo iba a hacer. No nos ha llamado. Y me dice usted que lo que es bueno para Boiro o lo que no es bueno para Boiro. Eso es lo que considera usted porque no sabe mi opinión sobre ese punto. Y ya le digo, nosotros no votamos en contra, que nos abstuvimos.
Y aquellos que los han puesto a gobernar son los que le tenían, porque usted garantizaba. Y a modo, práctica bastante habitual, esto tiene que ser por mayoría absoluta. Por eso yo pedí que se aclarara la proclamación. Porque como no se proclama al final de las votaciones y los puntos quedan o no aprobados, por eso lo pedí. Entonces, cuando ustedes, ya le dijimos que nosotros íbamos a ayudar a gobernar, pero no estamos de palmeros. Esta expresión no le gusta a algunos compañeros míos, lo de palmero. Pero yo no soy palmero de nadie, ¿eh? Ustedes vengan a hablar conmigo y encontrarán respuesta. Cuando veamos que las cosas son buenas para el pueblo y se deban apoyar, evidentemente. Caprichos no. No digo que esto sea un capricho, ¿eh? No, es que usted se altera por todo, macho. Joder, tiene la piel muy fina y ya llevo unos años en esto. Por eso le digo, usted hable cuando la aritmética variable no le dé, pero llame, que la llamada se la paga el Concello, igual que me la pagaba a mí cuando gobernaba. Y llamaba a quien tenía que llamar para la aritmética variable. Entonces, si usted no lo tiene, no nos acusa a nosotros para que, oiga, mire, no, usted no le dan los números y usted viene aquí y dice, como esto es tal, que traguen. No, mire, nosotros nos abstenemos, no nos oponemos, pero es que a usted no le dio la aritmética variable. Y nos echa a nosotros la culpa. No, hago su trabajo. Cuando tenga su trabajo y tenga los 9 que necesita, con nosotros o sin nosotros. Es más, mis compañeros, nunca ha habido órdenes de votar en grupo. Creo que les faltaba uno, ¿no? A lo mejor si hubiese hablado con todos nuestros compañeros, a lo mejor tenía uno. Pero lo que pasa es que hay que hacerlo. Como dice usted, ser transparentes. Lo decía la oposición, ¿se acuerda? Luego me pitaban los oídos de escuchar. Ahora a usted no le pitan, porque es muy transparente. Pero no con quien necesita en un momento determinado serlo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García Diéguez. Vamos... No, que entonces empezamos por alusións, e, bueno, venga, vamos a proceder á votación do punto número 6. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Sí. ¿Quién? 15, velo. Unanimidade, 15. Vale. Sí, o pleno a 15. O de hoxe. Bueno, unha toma de coñecementos, mocións de urxencia e rogos e preguntas. Algún rogo de pregunta? Sí. Señor Rodríguez. Gracias, señor presidente. Bueno, dende o ámbito da parroquia de Bealo, trasládanos dúas cuestións para que sexan plantexadas no pleno. Por unha parte, a primeira ten que ver ca dotación, ca instalación do servizo de auga da traída do Ulla, que fai aproximadamente ano e medio se levou a cabo, consistente, se mal non recordo, en levar a cometida dende Cespón hasta Bealo, non? Corríxeme, Luís, creo recordar. Logo recordo tamén que había unha parte da parroquia que había quedado pois fora desa primeira actuación e que se pretendía pois incluíla e levala a cabo tamén. A pregunta é moi sinxela. Un ano e medio despois parece ser que siguen sin servicio de agua da traída, hasta onde me trasladan a min. Non existe constancia de que se autorizaran os enganches, as conexións. Entón, me trasladan esa cuestión para que a plantexe aquí no pleno, e a plantexe en concreto ao goberno. Si existe ou non a posibilidade de enganche, que se cree que non, e se non é así, cal é a explicación? Que se acaben de conectar ese resto de vivendas do núcleo, o cual non tería demasiada comprensión, ou outra. E por outra parte,
a outra cuestión é relativa á Escola Unitaria de Bealo. Bueno, hai unha cuestión que se plantexa en relación con unha iniciativa do goberno local encamiñada a habilitar vivendas sociais en algunhas escolas unitarias, non? E a preocupación ven na liña de que é unha construción, unha edificación antigua, bella, na que probablemente non exista unha cédula de habitabilidade, non se fixera unha certificación de cargas. Bueno, desto creo que sabe algo o señor Velo, porque no seu momento na súa casa en Beluso, en Ponte Beluso, tuvo que reforzar a estrutura para poder habitala. Entón, a cuestión é simplemente eso. Se ten en conta, se dá a circunstancia de que se quera habilitar como vivenda social ese edificio, o que pedimos é que se teña en conta esa circunstancia. Entendemos que non vai a ser de outra maneira, que os técnicos municipales facerán estudios de cargas a hora de determinar que se poda empregar ou non. E, sin embargo, ainda así, esa preocupación trasladáronla para que a plantexáramos no pleno. Moitas gracias. Ten a palabra. Casi prefiero contestar, se me permitides. Vale. En cuanto a agua de Bealo, efectivamente, debe levar un ano e uns meses, non creo que chegue a ano e medio, e estamos levando a cabo un traballo para determinar a conveniencia de que se sigan facendo os enganches por parte dos particulares ou tomar a determinación, como levan facendo noutros concellos, de que os enganches se fagan por parte do personal municipal deste concello. Porque, bueno, hai indicacións de que cando se fan por parte dos particulares non se fan ca rectitud que se debían de facer. E vou a poñer un exemplo grave. Non hai ninguén conectado á agua de Bealo. Ninguén. Sufrimos unha avería coa cual tuvemos que cortar esa alimentación que se lle dou, por certo, ao 50% dos veciños, que están pendentes de que o resto dos veciños se acometa con cargo ao proxecto que temos aprobado pós-2020. Sufrimos unha avería coa cual tuvemos que cortar esa agua a cual non está ningún veciño enganchado. Alguén chamou a protestar porque quedou sin agua. No, repito para que me entenda. Non hai ninguén enganchado a agua de Bealo. Sufrimos unha avería e tuvemos que cortar esa línea de alimentación. Pois hai quen chamou a protestar que había quedado sin agua. Una cosa, Luis, yo no sabía... Nosotros cuando estábamos no enganchamos a nadie. A nadie. No, es que non hai nadie enganchado. Xa alguén se enganchou fraudulentamente. No, o que estou aclarando é que estamos realizando esos estudios para ver a conveniencia de facer nosos enganches e non seguir deixando que sean os particulares o que o fagan, porque a maioría deles seguro que o fai de acordo á normativa, pero sempre hai algún que se escapa. Entonces, estamos traballando, non só eso, porque temos constancia de moitos enganches ilegales, e estamos traballando como vamos a afrontar eso. Moitos. Nosotros aprobáramos una ordenanza, creo que estabas tú ya en la corporación, sobre el tema. Cuando nosotros llegamos había un montón de enganches ilegales, incluso había un edificio que tenían puenteados los contadores. ¿Te acuerdas que enseñara yo la foto y demás? A toda esa gente que ha enganchado ilegalmente existe conocimientos. ¿Y cómo se le puede cuantificar el agua que no ha cobrado, que no ha pagado, quiero decir? Entonces, oye, yo entiendo que es perentorio hacer el enganche, pero hay que hacerlos según mandan los cánones. Es decir, aquí hay una normativa, tiene que venir aquí, solicitar. Hasta ahora, nosotros cuando llegamos, podía cualquiera enganchar. Nosotros entendíamos que eso no era correcto, pero bueno, era una práctica habitual y ponían el grito en el cielo los vecinos si le imponías a Pepito o a Menganito. Entonces, como no estaba ninguna normativa que dijera que tenían que ser los técnicos municipales, pues se permitía. Sí te quiero aclarar que en otros ayuntamientos, normalmente son ayuntamientos que tienen el agua privatizada, las adjudicatarias son las que hacen los enganches, no permiten a tal. Quizá a lo mejor ese reglamento que nosotros hemos aprobado se puede modificar, traer ese punto y decir que los enganches vais a tener nuestro apoyo, ya te lo anuncio, no tienes que llamarme para eso, ¿vale?
traer la modificación de ese punto diciendo que se instalará por empresa designada, ya digo, por el ayuntamiento o por operarios municipales, que no sé si están preparados para hacerlo. Vale, nada más. Digo que unha actuación fraudulenta, que as hai, bueno, hai moitas, hai vivendas que están conectadas con electricidade de obra, e, bueno, e algunha hasta estará conectada a un cable de alta por aí en algún sitio, eu que sei. Eu creo que isto non debe ser justificación para que o servicio non se poña en funcionamento, porque en realidade, porque haxa unha actitude pois insolidaria, non van a pagar o resto dos cidadáns. A cuestión é que se a instalación está feita independentemente de que o instalador sea o Concello ou sea o usuario, porque, bueno, é unha cuestión extrapolable a calquer outro sitio. Eu esta semana fixe un enganche casualmente en unha propiedade miña. Procedín, solicitei, no tal, fixe con un procedimento absolutamente normalizado. Quero dicir, eso non pode ser a xustificación de que esa demora na prestación do servicio. Por lo tanto, o que vos pido en nome da xente de Bealo é que o axilicedes todo o que podades, porque hai problemas cos pozos, cos manantiais, etc. No, eu non sei se me expliquei mal, non puxen ese exemplo como mostra de que non facíamos os enganches por eso. Puxen como, bueno, unha anécdota do que xa nos ten ocurrido e que, como ben di Fernando, somos conscientes da magnitud de enganches fraudulentos que se teñen producido na rede de abastecemento deste Concello. Entón, o que estamos, polo que o temos paralizado é por facer ese estudio que nos indique se é posible facer con empresas as que nós lle indiquemos que fagan os enganches ou con personal municipal, ou se é máis conveniente que se siga facendo como a todo agora. Ese é o motivo, simplemente, polo que temos de momento en impas o enganche do 50% dos veciños Bealo que teñen alimentación. En cuanto a vivenda da antigua escola, evidentemente os informes técnicos nos dirán se é posible a habilitación para a vivenda ou non. Para iso temos os técnicos municipales que son os que farán os informes pertinentes. Moi ben, señora Suárez. Senadores. Bueno, a ver. Bueno, varias cuestións. A ver, preguntas. A apertura dos parques infantís, para cando, coas medidas de prevención e de higiene adecuadas ao respecto do COVID. Xa me están preguntando que hai concellos onde xa están abertos ao público os parques infantís e, bueno, xa hai varias veciños que se puxeron en contacto comigo a ver cando, por parte do Concello, bueno, pues se poñen os medios para poder abrir este tipo de instalacións. Segundo, tema de persoal de limpeza de praias, non sei se empezou hoxe, pero, bueno, vai un pouco con retraso o que é o personal contratado de limpeza de praias. A estas alturas, pois xa en outras ocasións xa estaba contratado, para cando, efectivamente, se incorpora esta cuadrilla de limpeza de praias. Outra cuestión relacionada tamén cos incendios. Xa comenzaron os incendios, por desgraza, na nosa comarca. Xa se nos están acercando ao Concello e tamén pregunto para cando a cuadrilla de incendios se vai a poñer en funcionamento neste Concello. Outra pregunta tamén é relacionada, aquí xa preguntei outro pleno, en relación á colocación de desfibriladores nos coches da patrulla. Se dixo que facía falta a formación da policía, por información que teño, me din que non, que esa formación xa está impartida, e entón, para cando se vai a colocar nas patrullas? Eu teño preguntado no pleno aquel, que desgraciadamente houve aquel incidente, e bueno, que se axilice este tipo de cuestión. Un robo relacionada na carretera de dirección a Banqueiro, en concreto na entrada a Brión, pois como pasas de un paso elevado a directamente terte que meter na carretera de Brión, pois xa está o asfalto deteriorado e os coches se baixan, casi tocan abaixo, co cal a ver se poden ustedes
nivelar o que é o acceso a Brión e, de paso, os badéns que van de dirección a Banqueiro, pois tamén están en un estado que necesitan un mantenimento. Outro rogo é en relación á campaña electoral que vimos de ter fai uns días. Como ustedes saben, a lei LOREC, a Lei Orgánica de Funcionamento de Régimen Electoral, indica claramente que cando alguén está no exercicio do cargo público non pode levar insignias ni ningún tipo de identificación no exercicio da súa función vinculada á campaña electoral. Rogaría que, durante estos días vimos que houve algún caso destas características na corporación municipal que para outra cuestión, outro momento, que se teña en conta este tipo de cuestións e ser o máis escrupuloso posible a hora de cumplimento, así como fomos tamén exixentes no seu día co Partido Popular, pois que menos selo tamén co Partido Socialista, que para algo apoiamos este goberno, para que se fora, polo menos, escrupuloso en este tipo de cuestións máis de índole ético, ou me imagino que non houve unha intención, non houve unha mala intención, pero sí que entendemos que temos que facer neste pleno este tipo de advertencia. Por último, e que me acaba de recordar aquí, eu que me corrixa, señora secretaria, si me equivoco, pero acabamos de recordar ti que temos aquí ao rei emérito, el Juan Carlos. Eu creo que a estas alturas non é obrigatorio por lei mantelo, penso. Creo que Felipe sí, pero creo que el emérito non o sei. Si é legal, pois... Efectivamente, se non recordo mal, pero, é unha cuestión tamén que teria que mirar, porque xa fai moitos anos, é obligatorio o rei Felipe, pero o rei emérito, en principio, salvo que me equivoque, entendo que non. De todas maneiras, podo asegurarme no próximo pleno contexto e eu calquera día me chama por teléfono. É que me acaba de recordar, cando fixo referencia a Juan Carlos, non, outro contexto, que xa non me acordaba que estaba aí, e a verdade é que neste momento no que estamos, con todo o que gira en torno al rei emérito, pois a verdade creo que non é procedente que no Salón de Plenos municipal pois que teñamos esa insignia que en este momento está representando o que todos e cada un de nós pois estamos vendo, por desgracia. Bueno, pois... Eu prego este tipo de cuestións como un rogo, tendo en conta que non é, xa me indicará que non é obrigatorio telo. Sí, vaime permitir que lle dé resposta ás preguntas que me plantexa nos próximos días e por escrito, porque me faltan datos para contestar a todas elas, vale? Moi ben, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Un rogo moi breve, e que rogo que se limpen as fincas que hai no polígono de titularidade municipal. Refírome concretamente a unha que está detrás dunha nave que se dedica a actividade lúdica, que non pode abrir as portas de atrás coa maleza que ten na finca posterior á nave. A que está detrás de Boiro Pádel. Esta semana, estes días ainda me dixeron que... Damos finalizado. Boas noites.